Vilas. Estuvo en Vila Joan de Arousa, no Festival Revenidas, en pleno agosto. Na procura, como siempre, de mozos e mozas para que nos dean a sus achegas para o fomento do uso do galego. ¡Imos aló! Pois habería que voltar a unha televisión de Galiza con contidos máis representativos para a xuventude, o corrente que a actualidade musical e social do país. Eu creo que axudaría moito a poñerse a volver co contacto ca lingua. Ver moito o Xabarín Club. Pois mira, eu teño unha idea que intenten falar galego durante 21 días seguidos. 21 días co galego dá resultado. Pois un pequeno roteiro polo monte para aprender un pouco sobre as plantas e árbores endémicos aquí de Galiza e evitando eucalipto, que se sei que é un tema así un pouco tal, pero é bueno para aprender os seus nomes en galego, científico tamén a poder ser, pero xa que estamos para fomentar o galego, pois sabe, pareceme interesante aproveitar a natureza que temos aquí. Vindo un día para a miña casa, que a miña abuela pomos a todos a falar galego. Dúas noites ali, bueno. Eu creo que dende as institucións públicas igual era bo tomar un pouco nota das vangardas actuais, ou sea, das tendencias que hai actualmente sobre música ou cultura, leválas a cabo en lingua galega e fomentar un pouco aí máis uso. E sobre todo na infancia, que é realmente o piar fundamental xa antes da adolescencia, infancia. Exixir nos festivais o uso da galego para pedir bebida. E os de fora que aprendan. Que haxa películas nos cines en galego, aínda que sexa algún curto antes das películas estranxeiras. E a aportación do meu amigo de Estados Unidos, pero que pasou moito tempo aquí en Galicia, que os xóvenes pasen máis tempo cos seus avós. Poderían facer un convenio con Netflix. Para que haxa series e programas en galego en Netflix. Máis grupos galegos, que temos grupos moi bons aquí en Galicia nos festivais. Así que, veña, vamos a por o exemplo. A piques de caer a noite en Vila Xoán de Arousa, nos rematamos a nosa andaina, nos revenidas, a ver se non caio deste columpio do Fest Galicia. Vémonos no seguinte festival, amigos, amigas, o galego crea ambiente.